Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bo día, señoras e señores do Partido Popular. Eu, a verdade, que hoxe quería preguntarlle a vostedes como están, como levan. Dende logo, non hai unha semana donde non se xan noticia. Agora, un presidente presidenciable queda espantada. Agora, investigan ao PP polo caso dos ordenadores de Bárcenas. Agora, o exministro da Agricultura e actual comisario europeo de Enerxía e Clima, Arias Cañete, vinculado ao caso Acuamed, e por non falar xa, pois o que acaba de pasar con Ence. Dende logo, vostedes lúcense neste final de legislatura. Son vostedes os realmente os reis da corrupción, do desgoberno e da conducta antidemocrática. Non me extraña que teñan vostedes interese nos servicios xurídicos, porque, dende logo, se alguén utilizará servicios xurídicos nestos anos, será o Partido Popular. En relación xa co proxecto de lei, teño que empezar por dicir que, inda que non teño presentado emenda a totalidade, vou votar a favor da presentada polo Partido Socialista. Non presentei a emenda a totalidade por unha cuestión de prazos, polo que presentei as correspondentes emendas parciais ao texto do proxecto de lei. Polo tanto, a emenda a totalidade do Grupo Socialista permite ao Partido Popular retirar o proxecto de lei e comenzar a mostrar ese novo talante dese PP renovado que o señor Feijóo non fai máis que vender nestos últimos tempos, abrindo unha negociación coa representación legal dos traballadores e traballadoras públicas. Non é a primeira vez. A negación do Partido Popular a cumplir coas obrigas democráticas mínimas é unha constante neste Parlamento, onde o partido que sustenta o Goberno vota en reiteradas ocasións en contra de que o Goberno cumpra o establecido na legislación e no Estatuto de Autonomía. Así temos, por exemplo, a Lei do Naval, a negociación coa representación sindical, intervención ante incumprimentos empresariais na orden laboral, destrucción de probas judiciais, sobres, caixas B, paseos con narcotraficantes, operacións Z e moitos máis, e todo o abecedario, despedimentos en diferido. O proxecto de lei inclúe materias que deben ser obxecto de negociación coa representación sindical segundo o Estatuto Básico do Empregado Público e do recollido no artigo 13 da recén aprobada cos únicos votos do Partido Popular, Lei 2/2015 de 29 de abril do Emprego Público de Galiza, que establece a obriga do Consello da Xunta a determinar as instruccións as que debe aterse a Administración Galega e as entidades públicas instrumentais na negociación das condicións de traballo do persoal funcionario coa representación sindical. Tras dita negociación, o Consello da Xunta debe dar validez aos acordos acadados mediante a súa aprobación expresa. Evidentemente, este non é o caso. O Partido Popular, no seu desprezo, xa coñecido por todas e todos cara a clase traballadora, leva toda a legislatura con imposicións unilaterais tanto nesta Cámara como na súa relación cos traballadoras e traballadores públicos. O proxecto de lei incumpre o artigo 37 do Estatuto Básico dos Empregadas e Empregados Públicos e o artigo 13 da Lei 55/2003 do Estatuto Marco do Persoal Estatutario dos Servicios de Saúde o pretender actuar unilateralmente en materia de obrigada negociación coa representación sindical. Con este proxecto de lei, o Goberno pretende regular unilateralmente as funcións de asesoramento xurídico e defensa en suizo do Corpo de Letrados da Xunta, entre os que, tal como se cita na emenda totalidade do Partido Socialista, inclúese a regulación de asistencia xurídica con medios externos e a defensa xurídica do persoal ao servicio da Administración Galega. É dicir, unha vez máis, a Xunta pretende privatizar polo camiño da externalización un servizo que debe ser cuberto con medios públicos para garantir a transparencia na actuación do Goberno en relación ao acceso aos postos públicos, xa que precisamente por vía da externalización, como se ten demostrado en numerosas ocasións, a que frecuentemente remata en sentenzas que recoñecen a relación laboral indefinida dos traballadores e traballadoras que realizan este
estes traballos para a Administración galega, incumpríndose así o principio de acceso a través dunha oferta pública de emprego en base a criterios de igualdade, mérito e capacidade. Pero ademais, este proxecto de lei traslada o personal ao servicio da Administración galega o deber de garantir a legalidade das súas actuacións, inda que estas sexan derivadas dunha orden directa dun superior xerárquico, sen que se regule, sen embargo, as garantías que amparan os traballadores e traballadoras que se nengan a cumplir dita orden directa por considerala non conforme a dereito. É dicir, o proxecto de lei establece no seu artigo 24 que a Xunta denegará a defensa cando se actuase en cumplimento de ordes que constitúe unha infracción manifesta, clara e determinante dun precepto de lei ou calquera outra disposición xeral. Polo tanto, todo persoal o servizo da Xunta debe coñecer toda a legislación galega e estatal para poder decidir cando unha orden directa incumpre ou non incumpre a normativa, ademais correndo o risco de poder ser sancionado si se equivoca na súa avaliación da legalidade ou non legalidade da orde recibida. Sen embargo, non recolle a denegación da asistencia letrada naqueles casos nos que sexa vulnerada por parte dos cargos públicos con responsabilidade en materia de persoal a normativa legal en materia laboral, como por exemplo, no caso de que responsables públicos cometan fraude na contratación, cuestión que se repite na administración pública, sobre todo na área de sanidade, incumprimento dos convenios colectivos, tamén incumprida reiteradamente coas empresas subcontratadas pola Administración, incumprimento da obriga de negociación coa representación legal dos traballadores e traballadoras públicos, como se recolle neste mesmo proxecto de lei, e eres injustificados, como ocurre neste caso e está ocurrindo cos traballadores e traballadoras de Traxa. Nestes casos, a asistencia letrada debería garantir a defensa da legalidade e dos dereitos dos traballadores e das traballadoras afectados. Ademais, para garantir e asumir o mínimo caso de asistencias xurídicas ao personal público, o artigo 20 do proxecto de lei recolle que a simple actuación doutro letrado reclamando información sobre caso entenderase como renuncia a asistencia xurídica. Esta medida impide que a persoa afectada poida contar con dúas visións legais da súa defensa para poder optar entre elas, polo que debería establecerse que a renuncia a asistencia letrada da Xunta deberá realizarse de forma expresa constando esta no expediente. E o que tampouco resulta admisible é que a Xunta admita a petición de asistencia letrada pero se reserve o dereito de revogación sen sequera establecer un límite temporal para elo, o que coloca ao persoal público nunha situación de indefensión ao carecer doutro letrado ou letrada. É un auténtico abuso de poder. Unha vez concedida a defensa xurídica por parte da Xunta, o que non pode ser é que nun un tempo indeterminado se pode revogar esa asistencia e deixar o traballador traballadora pública, polo tanto, sin asistencia xurídica. E pode ser que isto ocurra a poucos días de celebrarse o xuízo. É unha medida tamén excesiva a presentación dun aval bancario por parte da persoa afectada por unha denegación de asistencia por intereses contrapostos, xa que a Administración ten garantida a recuperación de ditas cantidades no caso que lle sexa de aplicación, xa que se son traballadores e traballadoras públicas, a súa nómina está, polo tanto, controlada pola propia Administración. Por outra banda, o proxecto de lei incumple o establecido no artigo 43 da Lei 4/1999 de modificación da Lei 30/1992 de réxime xurídico das administracións públicas e do procedemento administrativo común, ao que se fai referencia na exposición de motivos da mesma nos seguintes termos.
E di, pois ben, esta situación de falta de resposta pola administración, sempre indesexable, nunca pode causar prejuízos innecesarios ao cidadán, xa que, equilibrando os intereses en presencia, normalmente debe facer valer o interese de quen ten cumprido correctamente coas obrigacións legalmente impostas. No mesmo apartado, prosigue, se concibe o silencio administrativo negativo como unha ficción legal para permitir ao cidadán interesado acceder ao recurso contencioso administrativo, inda que en todo caso a administración pública ten a obligación de resolver expresamente, de forma que se dá a razón ao cidadán, se evite o pleito. Trátase, pois, de proteger os dereitos das persoas que cumplen coa legalidade, non podendo a administración fuxir da súa obriga mediante a figura ficción do silencio administrativo negativo, xa que dita actuación administrativa causa grandes prejuízos á persoa interesada e colapsa os xulgados do contencioso administrativo por inacción da propia administración. Por todos estes motivos, apoyaremos a emenda a totalidade presentada polo Partido Popular, que consideramos pretende que o Partido Popular presente un novo texto que respete a legalidade en todos os seus ámbitos e fundamentalmente abra esa negociación obligatoria coa representación legal dos traballadores nunha mostra de respeto real polos traballadores e traballadoras públicos, que vaya máis alá desos anuncios con os que sempre empeza o PP de agradecemento aos esforzos dos traballadores e traballadores públicos, os que despois impide defender os seus dereitos laborais e os seus intereses de clase. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señor Ron.